Coruña El pide que se fagan melloras na zona de recreo deste centro para reforzar a seguridade dos nenos. Segundo publica hoxe El Progreso, a zona ten desniveis, o cal provocou o aumento do número de accidentes dos nenos, algún de certa gravidade. De feito, dende AMPA tamén aseguran que isto lles provocou que se encarecera o seguro escolar. A Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Colexio Luis Pimentel denunciou ante a Delegación de Educación que os patios de recreo do centro teñen espazos a diferentes niveis, están cheos de recunchos, corredores de comunicación inservibles, accesos para discapacitados mal dispostos, escaleiras e desniveis que entrañan perigo. Como consecuencia, elevouse o número de accidentes escolares ata o punto de que este ano aumentou a póliza do seguro escolar que ten que pagar o colectivo un 30%. O problema, indicou o seu presidente Carlos Anxo García Novo, non é que se incremente o custo, senón o perigo que entraña o patio para os nenos. En declaracións a El Progreso de García Novo, hai moitos accidentes porque son moitos nenos e a configuración do patio contribúe a iso. Ademais, asegura que os golpes revisten maior gravidade porque moitas das caídas teñen lugar en bordos e escaleiras. De feito, un dos accidentes que se produciu o ano pasado tivo como consecuencia para o seu protagonista unha baixa de case 2 meses e a necesidade de rehabilitación. En clave municipal, hoxe os populares fixeron un balance dos investimentos municipais segundo a liquidación do terceiro trimestre de 2015 e criticaron que o goberno local teña sen executar case o 90%. O investimento, o nivel de investimento sin executar está en torno ao 90%. Eso vén a demostrar o que nós vimos dicindo continuamente de que o Concello hai unha parálisis total e absoluta. É dicir, en 3 trimestres, en 9 meses, non foron capaces de executar máis que un 10% do orzamento. Eso é o que aparece como reflíctese como pagado de 23 millóns de euros, que sería o orzamento do capítulo 6, pasa a haber 2.800.000 pagados. Eso é o que se fixo. Por decir que se fixo algo, como viñamos a comentar continuamente. E hai partidas asombrosas, como pode ser a do Plan Urban, donde falábamos dunha partida de 2.928.000 euros, no que solo estaba comprometido a 30 de setembre 86.000 euros. É dicir, pendiente de certificar e de justificar 2.841.000 euros da parte de fondos europeos, que era o que viñamos dicindo que había risco de perdelos. Esperemos que na liquidación do cuarto trimestre estes fondos se justificaran e os puidéramos recuperar e conseguir, porque senón a partir de aí eran fondos que se perdían. Estos fondos levamos xa varios anos, son incorporados de outros orzamentos e aínda así non foron capaces de justificalos. Como decía, estamos ante un goberno que claramente o único que fai é o do día a día e o que se vai facendo polos propios funcionarios do Concello, pero que son incapaces de tomar decisións e de xestionar un orzamento que eles mismos aprobaron para o ano 2015. A Alternativa Cidadá de Esquerdas presentará unha proposición no vindeiro pleno municipal para que o Concello retire o contencioso interposto polo equipo de goberno do exalcalde José López Orozco contra a resolución da Consellería de Cultura que desautoriza as Torres do Garañón. Existen xa dúas sentencias firmes, como todos e todas coñecemos, anulando a licencia de edificación e tamén a de urbanización por ausencia dos informes preceptivos e vinculantes da Xunta de Galicia. Un dos informes preceptivos e vinculantes era o informe de Cultura. Ese informe da Consellería de Cultura e Turismo da Xunta de Galicia, despois, cando se emitiu, desautorizou o proxecto de urbanización, remitíndose fundamentalmente a tres aspectos, non? Pero un fundamental era a incidencia de paisaxística e afectación a zonas protexidas, como neste caso das termas romanas, e, polo tanto, que non podía levarse a efecto esa urbanización donde se pretendía. facer. Houbo ao largo destes anos moitas declaracións do anterior alcalde, do señor López Orozco, e de Gómez Besteiro, do concelleiro de Urbanismo, que permitiu ou que desenvolveu ese proxecto, dicindo que non lles gustaba para nada o que alí se iba a facer, pero que era por cumprir a legalidade. O certo é que esas dúas sentencias o que demostran é que a legalidade non se cumpliu, que as licencias foron anuladas xustamente por ilegais, e que por iso mismo non ten sentido que o goberno local recurrise ao dictamen de patrimonio, porque o dictamen de patrimonio é absolutamente claro e ademais vai na mesma línea que as declaracións deles mismos. E máis, o recurso que semella claramente querer dilatar o procedimento e intentar evitar posibles responsabilidades dos anteriores gobernos municipais, pero nós o que temos que decir é que xustamente unha posible solución política pasa por retirar ese recurso, non dilatar máis a solución no tempo e, por suposto, polo que acabamos de dar a coñecer, que é a participación da Asociación Ecoparque Rosalía na Comisión de Urbanismo, intentar achegar as posturas entre o Goberno e a asociación para que podamos chegar a esa resolución positiva, que é xustamente evitar as torres do Garañón e conseguir o seu derribo. Despois de que unha anciá con demencia senil se fugara do centro de día Antonio Gandoy, o Concello asumirá as medidas de seguridade que plantexou IDEA, a empresa concesionaria do centro. Colocarase unha porta de peche automático e que se abra cun código no lugar polo que entran os usuarios, que é polo lateral do Centro Social Maruja Mallo. A concesionaria tamén prevé reforzar a supervisión da chegada dos usuarios ao centro. O colectivo Dereitos Civís denunciou publicamente que o Concello ocultou datos sobre as cámaras de videovixianza que posúe en espazos públicos e que os ocultou ante esta asociación e ante o Valedor do Pobo. Segundo publica hoxe El Progreso, o colectivo Dereitos Civís denuncia que o Concello enviou ao Valedor un informe no que aseguraba que tiña licenzas para cámaras en tres fiestras arqueolóxicas cando só tiña para unha delas. Segundo este colectivo, a delegación do Goberno comunicoulles que o Concello só ten concedida a autorización para unha videocámara fixa na fiestra arqueolóxica da rúa Doutor Castro, aínda que esta non funciona actualmente. Outro día máis temos que falar do caso Garañón e da parte que afecta ao líder dos socialistas galegos José Ramón Gómez Besteiro. O presidente da sección segunda da Audiencia Provincial de Lugo, Edgar Amando Fernández Clos, inhibiuse na cuestión de competencia que a defensa de Besteiro plantexou sobre a instructora do caso Pilar de Lara. O motivo desta inhibición é a súa amizade co socialista. Jeff Xavier iniciou esta tarde a súa segunda etapa no Breogán. O escolta xa adestrou cos seus compañeiros e podería debutar o sábado ante o Coruña. Primero, cerrar la línea exterior que estuvimos mucho tiempo sin media cerrada, ¿no? O sea, desde que se fue Llorca, que era uno de nuestros referentes, pues ahora pasamos a tener un poco más equilibrado todo y tenemos ese puesto que teníamos en pretemporada, lo volvemos a tener. De entrada eso, tener seis exteriores. Y obviamente después un jugador con experiencia, no es el Jeff que estuvo aquí en Lugo, creo que a nivel ofensivo sabemos todos lo que nos puede dar, un jugador que en momentos de atasco puede generar desde el 1 para 1, muchas situaciones de pick and roll, saliendo de indirectos, bueno, un jugador muy completo ofensivamente y a nivel defensivo no es un grandísimo defensor, pero sí es jugador muy listo, muy activo en determinados momentos, sabe leer las defensas contrarias para robar balones, repito, muy, muy inteligente a esa hora de robar. Yo creo que sobre todo tapamos esa no carencia, o sea, lo que habíamos hablado al principio de temporada que necesitábamos. Yo estoy contento con lo que tengo ahora, repito, pero bueno, también es cierto que no lo hemos tenido nunca. Con lo cual, yo espero ver al equipo, porque siempre estamos hablando lo mismo, cuando el equipo esté, pero es que el equipo nunca está. Y esperemos que alguna vez, pues, por todas, pues, podamos tener el equipo al completo. Al final yo creo que un equipo, pues, al que se le presuponen ciertas aspiraciones es más fácil o es más sólido cuando tiene a todos sus efectivos, porque al final, pues, en la mayoría de los partidos, yo calculo que el 90% de los partidos hemos tenido 7, 8 jugadores, y al final es pues, ir siempre un poco con el freno de mano, porque claro, yo sé que si aunque falle no tengo en el banquillo un recambio, la semana pasada pues Osvalda se carga de faltas, no me quedan más rotaciones exteriores, pues siempre el jugador pues tiene tendencia a ir un poco con el freno de mano. Ahora obviamente con 10 jugadores pues no estás, pues cambio, venga, sale otro y seguro que lo va a hacer bien, y si no lo hace pues otro, y ese nivel de competitividad es lo que va a hacer grande a un equipo. O Durán Maquinaria Ensino visita o Badajoz. O técnico lucense Juan Nécega quere que as súas xogadoras cambien a mala imaxe dada nos últimos partidos. Reconozco que fue un partido muy malo por nuestra parte y además después de haber jugado otro que tampoco fue excesivamente bueno, casualmente contra los dos colistas, pues a lo mejor no invita a ser muy optimistas de cara a lo que pueda venir, pero bueno, yo creo que sí que las chicas vieron el mensaje de que eso, de lo que comentáis, que no hicimos un buen partido y que hay que cambiar un poquito la dinámica, porque si no podemos tener muchos problemas en esta segunda vuelta, donde hay que recordar que todos los equipos que nos vamos a enfrentar a partir de ahora están reforzados con una, dos o incluso tres jugadores. Quiero pensar que es eso y que a lo mejor sales un poco con las cartas marcadas y que sales con exceso de confianza, cosa que a mí por otro lado no me gusta en absoluto. Más que nada pues porque hay una gente en la grada que paga su entrada para verte y que quiere ver qué es lo que eres capaz de hacer y quiere ver tu mejor versión y quiere verte dando un, o sea, un, no un, o sea, sí, un buen espectáculo en este caso, ¿no? Y haciéndolo bien. Y creo que, bueno, que el otro día, pues a la no, estos últimos partidos, pues no le estamos dando a la gente lo que realmente vienen a ver o con lo que realmente les ofrecimos en principio de temporada, y creo que ese es el primer objetivo que tenemos que buscar. O Deportivo Lugo recibe este sábado o Oviedo nun encontro declarado de alto risco. Pau Cendrós dixo hoxe que o equipo é alleo ao tema extradeportivo que rodea o partido. Partido complicado, ¿no? Es un equipo fuerte, ya se veía venir, ¿no? Desde el principio de la liga. Y un partido más. Nosotros que en casa somos un equipo que tenemos nuestra filosofía, que sabemos lo que tenemos que hacer y nosotros hacer nuestro fútbol y a ganar ese partido, ¿no? No estoy muy atento, la verdad, no estoy muy atento al tema este, pero sí me consta que el club ha hecho un esfuerzo para que venga gente también de allí, ¿no? O sea que yo creo que eso al final lo importante es que se llene el campo y aparte yo creo que el club también está haciendo cosas como que hicimos el otro día con los niños, ¿no? Para que vengan y se abonen, y yo creo que eso es importante, ¿no? Para el equipo también. Es que no lo sé. Bueno, es que a nosotros también la motivación del contrario nos tiene que dar igual, ¿no? Yo creo que la motivación tiene que ser nuestra y más motivación que estar en casa, jugar delante de tu gente y querer ganar y dar ese pasito, ¿no? Cada partido que ganemos es un pasito, ¿no? Que te va llevando a otro objetivo, y yo creo que es lo importante, ¿no? Isto foi todo pola nosa parte, pero poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Deixámolos agora coa exposición de lo natural a lo humano que se pode ver na Galería Isco. Que teñan moi boa noite, deica mañá.